Vale, este ano Alfonso Rueda volveu sacar un vídeo de odio no que insulta a oposición e todos os galegos e galegas que non votan o PP. O que el chama felicitación de Nadal. Bueno, este ano, no Nadal, cociño eu. O vídeo é a resposta á pregunta: onde irán cear todos os cuñados que votan as súas familias por estragar a convivencia? Pois ao parecer, a casa de Rueda. No vídeo saen medios que din que Rueda vai facer a cea de Nadal para toda Galicia. Rueda será o encargado da cea de Nadal de toda Galicia. Que? Pero os únicos que ven mostear son eles, o que ven sendo unha metáfora perfecta do seu goberno. Os medios públicos e untados contan que estamos todos de maravilla, pero aquí só papan os do PP. Me han dicho que hay una fiesta. No soy yo solo, hay más gente. Y traigo unas chistorras. No. Aquí a referencia ás chistorras é moi importante porque senón, ao ver estas imaxes, a xente pensaría: coño, deixou Barba o altar pequeno? Tamén hai unha aparición estelar de Ana de Bande, o que non sabemos se estaba convidada ou entrou na casa extorsionando como cando hai eleccións. Curiosamente, para ser unha cea de Nadal, non vemos en toda a casa un só presente nese gran árbore. Seguramente agacháronos todos porque sabían que ia a vir Paula Prado. Outra tradición de Rueda é insultar ao presidente do goberno. El perro. Ah, sí, ese perro, sí. Que un podría pensar que é institucionalmente irresponsable porque en algún momento vai ter que negociar con él. Pero Alfonso Rueda non traballa para Galicia nin tampouco para España. El serve a un poder superior. Chámase Ayuso. Tamén vemos unha especie de parodia de Ana Pontón de muller progresista galega en xeral. Bueno, algunha intolerancia? Eu a todo en xeral. Pero a mensaxe é clara. Mirade que olleiras e que amargada está a muller que protesta. Como contrasta en cambio coa que obedece e fai o ridículo cando toca? Quero destacar unha nova tendencia que van a traer aquí a Galicia, que é a dos aloxamentos compartidos. É igual que o contraste entre corrupto do PSOE ou corrupto do PP, porque ata para roubar hai que ter clase. En resume, con este vídeo, Alfonso Rueda revoluciona o concepto tradicional de felicitación de Nadal. Por que pensamos que as felicitacións de Nadal teñen que servir por forza para desexar amor? Porque non poden ser para sementar odio. Que hai unha ditadura do moralmente correcto? A felicitación de Rueda é como o anticonto de Nadal de Dickens, porque vai dun miserable que cando chega ao Nadal, en vez de ter unha catarse que o fai mellor persoa, aproveita para ser aínda máis miserable. Pero o que sí é verdade é que trato noso con respeto.